Estamos en tempo de Samaín, en tempo de difuntos. María, en estas datas tan especiais, tamén temos libros especiais. Pois hai libros especiais. Eu imagino que precisamente como estas datas son tan especiais este ano, pois é certo que non houve ninguna novidade así de galego alrededor dese tema, sacando o terceiro de Mortiña, do que xa, que falamos. Xa falamos. Pero podemos facer un pequeno repaso que xa había, que non? Todo o que hai editado sobre estas datas... Eso, sobre todo, mira, este de o noso Samaín, que é o que nos explica un pouco pois, de onde ven esta tradición, que era dos celtas, tamén falamos. Do que tamén falamos no seu momento, e iso que viña dos celtas, que era noite na que se ampliaba a colleita, bueno, todas estas cousas. Como se chama en distintos lugares, porque non todas partes leva o mesmo nome. Para ter unha idea, temos Violeta quer ser vampiro, que tamén con todo o Samaín, porque tamén fala así dos disfraces, que neste caso realmente é como un disfraz. Mortiña. Temos a Mortiña. Mortiña, que xa é un personaxe moi, moi noso, sí, non? Que xa falamos moitas veces sí. Del. Temos a colección do baúl dos monstruos, que hai o monstro armario, hai o fantasma, hai o ogro, varios monstruos. E hai a figueira de pelos tortos. Anda. Este igual non o coñeces, este conto xa ten bastantes anos, pero a verdade é que sigue triunfando entre os nenos. Eu creo que todo o que é así de entrada que dá medo, sí, pois lle suele gustar. E estes son tres nenos que van a xunto da figueira de pelos tortos, e pelos tortos non lle deixa comer figos. E entón o que fan é, precisamente, na noite de defuntos, disfrazarse de fantasmas, e pelos tortos pensa que son almas en pena. E eles cantanlle: cando estábamos vivos, viñamos por figos. Agora que estamos mortos, vimos por pelos tortos. Así que, bueno, penso que hai así bastantes libriños. Ademais, xa a pinta que ten pelos tortos, xa mete medo, para bueno, empezar, pues, xa mete se trata. Medo. Pero, bueno, hai moitísimas máis publicacións que conseguir. Sí, desde logo que sí, ademais publicacións incluso moi ben... editadas, moi especial, esta vai de vampiros, diferentes clases de vampiros, que está tamén moi de moda. Sí, sí. E o que decía antes, outra de vampiros tamén moi... E que colleche xusto a vila onde puxen os vampiros. Claro, pero entón, que eu quero... Todo, eu quero mira que, hay que maravilla, bruxas. que libro tamén editado, tan chuli, que mira, cos desplegables. Podemos ver todos os vampiros, coñecer todos os vampiros, pasar un rato de medo e de misterio. Bueno, pois para este Samaín estamos cheos de libros. Esperamos que nos dé tempo a lelos todos, e se non é agora, durante o inverno.